A Asociación Fotográfica O Potiños presentou esta maña unha nova colección que está exposta nas paredes do Concello. Trátase de Poti Expo 2022 e consiste nunha compilación das mellores imaxes realizadas polo colectivo no pasado ano e escollidas por eles mesmos, ademais cunha gran variedade. dentro do traballo de Potiños anual, dado que todos os anos facemos un resumo que da, das fotografías que máis eh, nos gustaron os artistas, eh, expoñémola. Eh esta esta serie é unha serie eh sempre bastante diversa porque como podedes ver, despois se vos acercades ás escaleiras e podemos falar dela se queredes aí, pois cada un expresa eh no, no seu momento e na súa historia as fotografías que máis lle gustaron ou que máis lle impactaron. Hai retratos, hai paisaxes, hai eh, hai collidos, detalles collidos, hai sombras. Eh cada un dos 14 fotógrafos que estamos exposendo aquí, pois vai eh, facendo sempre o, o, resumen da fotografía que máis lle gustou, pero tamén que vai estar exposta aí. Non? Por lo tanto, eu creo que sempre seguimos mantendo esa línea, creo que sempre é moi interesante eh, ver Inda eh, que xa conocemos o traballo que facemos cada un, pois pues, que tamén que o conozca eh, a ciudadanía. O colectivo está moi satisfeito co balance do pasado ano, no que ademais sumaron tres incorporacións de xente nova que dá forma ao grupo integrado por 19 fotógrafos. e contentos porque dentro do colectivo que estamos ahora mesmo sobre 19 fotógrafos este ano tivemos pasado tivemos tres incorporacións, tres incorporacións de xente xoven, un profesor do instituto, outro profesor de andaluz que está que veu por labores de traballo a Ourense, e, e logo outra unha muller Soledad que, bueno, que xa estaba eh, con moitas ganas de entrar, tamén fixe os seus pinitos a través da televisión e que teñen moita gana e, entonces digamos que estas persoas pois pues, danos tamén os veteranos que xa estábamos aquí pois pues, un impulso máis para facer este traballo, non? O concelleiro de Cultura, Diego Fernández, destacou a Potiños como un referente no eido fotográfico e que presenta un traballo incansable, cunha ampla oferta cultural e con actividades diversas. Traballo por calidade e por ilusión penso que estamos falando diante dun dos grandes referentes dos colectivos fotográficos de España. O traballo incansable que fan tamén vai acompañado pola regularidade das súas exposicións, unhas exposicións que podemos ver espalladas por a vila, que Manolo pues, de, despois falará un poquiño pois pues, aqueles socos que siguen a a cubrir e que siguen a, a aumentar a oferta cultural desta vila, a facela máis atractiva, e desde logo pois pues, agora tamén que se achegan pues, novamente datas eh, turísticas como poda ser a Semana Santa, pois pues, tamén os visitantes tamén se van topar pois pues, cun valor engadido na vila, gracias ao traballo <coughs> dos homes e mulleres de Potiños. Entre outras novedades, pois, temos esta exposición que hoxe vai a presentar Manolo, que é unha selección pois, do traballo de, dos membros de, de do colectivo Potiños, con algúnas novidades e eh, algunhas algúnas incorporacións, o cal que dicir co colectivo Medra, que ten continuidade, que desperta ilusión, e, dende logo, pois, para nós tamén é importante que a Casa do Concello pois, tamén pois, un espacio de encontro e eh, que a xente pois, poda visitar eh, esa, ese traballo que nunha soa visita que poda haber pois, pues, un resumo do que foi todo o ano anterior.